Pois nada, imos dar comezo esta sesión da tarde. En primeiro lugar, darvos as gracias por acompañarnos. Tamén dar as gracias a todas as persoas que interviron esta mañá. Bueno, eu como nas miñas palabras, de forma persoal, creo que foi unha sesión, dúas sesións moi agradecidas, onde creo que aprendimos moito e escoitamos dialogar falar unha xeración que estivo bastante oculta dentro desa historia oficial do cinema, non? Que pues, como sabemos sempre se conta unha mesma historia do cine. Eu creo que hoxe pois asistimos a outra lectura dentro desas posibles historias, non? O dunha xeración que creo que apenas estamos ou lemos, non? Tiñamos o testemunho, por sorte, da tese de Xan, e finalmente, pois moitas veces escutar en primeira persoa esas fontes orais, esas fontes de coñecemento, de tamén de vanguarda, de lanzarse ao vacío, non? Antes falábamos na comida de cuán difícil é facer cine nestes momentos. Eu estive toda a mañá facendo un exercicio de cuán difícil debía de ser naquel momento e a miña conclusión foi que pirada está esta xente. Estaba moi pirada de Nuestro Señor facer cine sen... Non xa sabemos como unha cámara, como funciona, temos un teléfono, temos internet, podemos con... E daquela intentaba facer ese exercicio e resultoume casi imposible. Por lo tanto, agradecer esa lección que escoitamos esta mañá. E nada, agora imos facer un salto no tempo, imos a vir cos teléfonos, con internet. Xa somos, por suposto, que formamos parte de outra xeración, pero pensamos que tamén hai que facer dialogar, non? As diferentes etapas do cinema, as diferentes etapas tamén do cine galego. Hoxe falaban desa idea dun cine galego, non? Da posibilidade de, agora xa é o cine galego, e o cine galego con mayúsculas, o cine galego que se dá a coñecer fora das nosas fronteiras. E tamén se falamos moito desa idea de falar dende aquí, da nosa visión de do que é o cine, da nosa visión de ver o mundo. Tamén creo que é importante facer o exercicio de ir atrás, entender como foi unha parte da historia, non? En este caso, a transición. Para iso contamos tres convidados. José Manuel Sande, que xa estivo presentando a sesión desta mañá. José Manuel Sande, historiador, escritor cinematográfico e programador cultural. Agora, neste momento, está traballando como asesor do Gabinete da Vicepresidencia Segunda do Goberno de España e tamén é membro da sección das Artes Escénicas, Musicais e Audiovisuais do Consello da Cultura Galega e, sobre todo, creo que é unha persona que dende fai uns cantos anos ven reclamando, ven recoñecendo todo o esforzo que se está a facer en Galicia a favor dun tipo de cinema. El, ademais, ten escrito tamén traballou como moito tempo na Filmoteca de Galicia, no CEGAI, da canto menos se falamos bastante, por lo menos mencionamos, e como no campo fílmico, na investigación, traballou en 50 años en El Andamio, na película de Rueda, e tamén como guionista e coproductor de Arrayanos, na película que coñecemos moi ben Eloi máis eu. Eloi Enciso, que tamén é outro faz tudo, amigo, colaborador, compañeiro de viaxes e de fazañas, que tamén estudiou en Cuba, dentro da Escola de Cine de Cuba, e dende fai uns cantos anos traballa dende Galicia, fixo documental, longa metraxe Arrayanos, tamén Longa Noite. Neste momento está traballando no seu seguinte proxecto, Todo de Cárcere, un proxecto que ten que ver ca historia, a historia de España, con esas relecturas que podemos facer de historia. Tamén, bueno, dentro das súas ideas, ás veces está, cando propuxemos participar, eu lle decía, ti eres un terraplanista de la transición, non? Porque sí que critica ese momento, os momentos como se nos vendeu o relato a todos os que non vivimos ese momento ou estábamos a piques de nacer ou nacendo, non? Xa por último, Coral Piñeiro,
e ten graduada en Comunicación Audiovisual pola Universidade de Santiago de Compostela e tamén ten un máster en Motion Graphics na Escola de Arte e Deseño Labar. Falábamos tamén, non, da formación desta mañá, a carencia, pois agora sí xa temos aquí as escolas, as persoas xa nos podemos formar nos centros de Galicia e tamén Coral leva un traballo intenso de recuperación da memoria e traballar como materia prima da memoria. Nese sentido está traballando neste momento da tua man para a miña, unha longametraxe documental dirixida con Fran Rodríguez, que aí o temos tamén presente, é o autor da exposición que tedes as vosas costas e tamén da videoinstalación que está do lado, que vos convido a que visitedes, por suposto. É un filme producido por Mira Me Mira, e Coral ademais tamén traballou na Pel da Memoria, unha película moi interesante sobre a figura de Maribí Villaverde, unha exiliada e tamén destas figuras de mulleres olvidadas pola historia. Nada máis, darvos o paso. Creo que Sande pode contextualizar un pouco como é a situación actual onde esa revisitación do pasado dende o cinema. Sí. Gracias por todo. Recupero un pouco tamén ao modo de recorrido, non? Cuestións anteriores, algunhas faladas esta mañá. Ainda que faltou unha etapa, curiosamente, non? Que foi a etapa de Fraga, como decía Manolo González, se lle interrumpiu cando ouviu que o tempo se botaba en riba, non? E decidiu voluntariamente non falar desa etapa. Pero de alguma maneira, bueno, falamos eso, deses anos 60, 70, non? Deses momentos de reivindicacións, de disidencias combativas, de ilusións, de expectativas e da constitución dun cine unha pretensión, non? Cunha idea nacional, non? Por vez primeira, dunha maneira clara, sempre estamos falando de exemplos anteriores, de Carlos Velo, de Díaz Noriega, pero digamos que eso se corresponde a un momento previo no que non existe, digamos, esa conciencia, non? De unha maneira clara aquí si existe, non? Falamos dos colectivos, de Imaxe, de Enroba, de Lupa, do caso que tedes máis nas proxeccións do MICE, non? De Carlos Varela Veiga, da estadía de Llorén Soler e Ana Turbao en Galicia neses anos, e como se recuperan de alguma maneira as loitas, moitas loitas populares, se establece certa socioloxía e certa representación da historia moi claramente vencellada a esa época e, de feito, moitas das cousas que sabemos deses anos ou das imaxes que temos non son máis que a través non da canle de televisión, de Radio Televisión Española e des propios cineastas ou filmadores, non, por decirlo de alguma maneira. Aí logo sabía, que ben comentaba tamén Cabanas Cao e Manuel Abad esta mañá, no? que ten que ver pues, tamén con unha experiencia en algúns casos de videocreación, en algúns casos de ficción, non? Un cine que se asenta tamén en traballos próximos, moitos de raíz literaria, que recuperan a figuras como Fole, como Dieste, no? E directores como Miguel Castelo, Miguel Gato, Xavier Villaverde, Carlos Aurelio López Piñeiro e demais, non? Falábamos de eso, non? Falamos pues, como xurden as institucións, creo que é importante, non? Falar da aparición, especialmente da Televisión de Galicia, pero tamén das outras institucións que van a tratar de conformar, digamos, un componente patrimonial, por un lado, o caso do CEGAI, agora a Filmoteca de Galicia, caso do educativo, non? Antes da aparición, digamos, das facultades, incluso as escolas de imaxe son e demais, e todas estas experiencias, e como chegados a nosa época todos os avances e democratizacións que existen, pero polo medio hai unha aposta decidida, despois, digamos, das longas nacionais de 1989, digamos que nos anos 90, sobre todo eso, coa chegada de Manuel Fraga, non? E do Partido Popular, digamos, perpetuando a primeira ou segunda, nunca se sabe, das súas sagas, porque a de Fernando Alborto tamén non é, ainda que máis pequerrecha, pois de alguma maneira hai unha aposta decidida, non? Polo digamos, conglomerado audiovisual, e esa aposta decidida, curiosamente, hoxe a vemos, incluso en termos de títulos, de recuperación, de autores e demais, pois non parece tan clara, non? Quizás a parte, pois eso, efectivamente, máis ninguneada ou máis obviada, non? Da nosa etapa, digamos, destes, digamos, 50 anos, non? Que estamos revisando, non? Curiosamente, a parte, eu sospeito que, ou teño a idea de que o novo cinema galego, en parte, con toda a amplitude do concepto, como sabedes, sempre se xogou máis a difusión e a promoción dos autores que propiamente a establecer unhas características, a pesar de que existían e en ningún caso establecer unha sorte de escola, entre outras cousas polas variedades de practicantes, digamos, non?
pero sí tivo un efecto de difusión e sí que tiña unhas características, algunhas comuns, non? Pero creo que o novo cinema galego xurde como consecuencia indeseada do que Fraga e a súa xente tería deseado, non? Para o cine. Eles pretenderon un cine máis industrial, un cine comercial, un cine máis sinxelo, e, sin embargo, a consecuencia, curiosamente, foi un cine máis de autor, un cine máis independente e un cine que, aínda que dunha maneira minoritaria, eclosionaba en todas partes, por decirlo de alguma maneira, non? E pensemos que ese momentos, basicamente, sobre todo o caso de Todos vos sodes capitáns, non? Ese primeiro momento que chega a Cannes, pero que logo vai seguido dunha serie de películas que tamén comezan a funcionar en grandes festivais, pero comezan a ter tamén un circuito de museos, de cineclubes, de pequenos cines, etcétera, etcétera, pero por todo o mundo, non? Se produce, pois, de alguma maneira, esa ironía. A ironía, e eu coincido con algunhas das cousas que se comentaban esta mañá, non? E dentro desa disputa que tiñan os dous Manolos, Abad e González, eu me vou mediar, non? E me meto así nun... No, era un debate. Eu me meto así nun punto medio, non? Porque considero que o reforzo foi mutuo, no fondo, non? E hoxe podemos dicir que temos un estado saudable, envexable, desde moitas perspectivas, que fai que, pois, que o noso cine non teña a condición que pode ter outras nacionalidades históricas e xa non digamos de outras comunidades. É dicir, eu viví nas miñas carnes, incluso casi baixo sospeita, ¿no? Que estás en comisións de axudas así estatais e te miran, cuidado el gallego, a ver se va a tirar para casa, non sei que, tal, non? Lonxe do que un pretendía, pero que ves que, sin embargo, outras comunidades se levaban axudas na mesma proporción e non eran vistas como sospeitosas, non? Porque era como un pouco raro estes gallegos que les habrá dado, non? Que les habrá pasado para que tengan esta especie de cosa hipervitamínica de repente, non? E produzan tantas cousas interesantes, non? Entón creo que unha cousa ven da outra, quero dicir, se algo se pode rescatar con todos os erros, digamos, da etapa dos anos 90 e a etapa anterior, previa ao goberno bipartito e a xencia audiovisual, é que hai unha vontade un investimento notable e sí que hai unha idea de favorecer, digamos, non? Esa idea dun cine galego, non? Logo é verdade que eu creo que a chegada ao bipartito é un punto de inflexión, non? Un momento clave, a través da xencia audiovisual galega se crea fundamentalmente, eu creo que un sistema de axudas que se sostén mal que ven ata hoxe, porque os que os sucederon non poden dicir máis que se limitaron a copiar, e malamente, non? Ou pobremente, e creo que todo eso establece pois tamén a idea de que, e o vimos nos últimos anos, este cine pois, máis a veces audaz, máis independente, máis pequeno, máis autoral, etc., podemos chamalo de moitas maneiras, vai acompañado tamén dunha produción pois, máis de carácter industrial, a veces, pois que dunha maneira irregular pode ir funcionando e a través incluso da televisión ou das distintas vertentes ou formatos establecendo pois, certa idea pois, máis fornida, non? Ou máis consistente, non? Un cinema digamos, realizado en Galicia e a veces con características propiamente tamén identitarias, non? Creo que iso é importante, non? Manolo González moi ben da etapa do idealismo, a etapa de Fraga sería de alguma maneira a etapa da metrópoli neocon, non? O feito que el definía nesa especie de... Ti falabas dun mapa así territorial, eu pensaba nun 13 rúe del Percebe, non? Sin querer, non? Entón, bueno, de alguma maneira o novo cinema galego é unha etapa de reidealismo, non? Por decirlo de alguma maneira, se volve a ubicar unha esperanza, non? Nunha serie de títulos e unha sorte de formulacións independentes, pois que, bueno, dan unha esperanza nun sentido, ademais, de ampliación do paradigma, non? No sentido así, ademais, creo que máis alegre, non? Directamente. Se falaba de bienios negros, houve moitos bienios negros, non? E parece que se suceden uns a outros ás veces, pero, bueno, trato de rescatar, non? O positivo. Logo hai outro tema que creo que é importante, non? Un é o sostemento institucional, non? Falamos esta mañá na propia inauguración, non? Pois destas sinerxias entre o Museo do Pobo Galego, o Consello da Cultura Galega, no audiovisual, sin embargo, claro, é máis complicado, non? Rescatar, non? Quero dicir, comentábamos así moi brevemente, non? A institución responsable, digamos, do patrimonio, da memoria, que é un tema que nos une hoxe tamén, non? Como representar a memoria, como representar a historia. Pois a institución que é a responsable diso, de alguma maneira, desde a súa cúpula, abdicou das súas funcións, non? Hai tempo, no caso da Filmoteca de Galicia, non? Entón, de alguma maneira, pois, bueno, nesas nulas directrices que anulan calquero efecto, non? Pois, o que se produce, pois, é unha sensación extraña, non? E, de feito, bueno, logo falaremos, non? De alguma maneira hai unha disociación, non? Co propio tecido profesional
que creo que leva tamén a unha distorsión, non atopamos tantos títulos como en outros lugares, con un uso do arquivo, etc. Quero dicir, vai todo unido, non? Cando hai un desleixo institucional, non hai un uso das institucións. Creo que iso é básico tamén. Hai outra cuestión na que me vou deter e xa logo falo rapidamente un pouco da actualidade e da representación da memoria, que é a cuestión identitaria, non? No texto inicial que tiñamos, facíamos unha alusión a despois de, non? A película, como sabedes, dos irmáns Bartolomé de 1981, seguramente un dos grandes documentais de corte histórico e político de intervención da transición, como sabedes, é máis malogrado polas propias datas nas que vai estrear, non? A coincidencia co golpe de Estado, o cal fai que, como no caso do Informe General de Portabella, a propia realidade se ubica por diante do documental e fai que xa deixe de ter o mesmo sentido, non? Se vedes a película, veredes que a película fala da Andalucía, fala dos comuneros en Castela, recurre a dúas das nacionalidades históricas, pero non sabemos se por déficit de producción non chega a Galicia, non? De alguma maneira, 1981 é tamén unha consideración, non? De que non todas as nacionalidades históricas son iguais, de que ese carácter identitario parecera menos precario, carecer dunha burguesía consistente, un nacionalismo que poida expandir, etc. Non, bueno, as historias que tampouco vamos aquí a descubrir a dinamita, non? Pero creo que esa singularidade cultural, sin embargo, curiosamente, non, a partir dese 2005 queda máis clarificada e eso se vai desarrollando no sistema de axudas e tamén nos traballos que hai. Hoxe atopamos máis traballos que nunca rodados en galego, que tratan cuestións variadas, quero dicir, estamos justamente nun mosaico así moi fragmentario e plural, gracias, eu creo que justamente a isto que recupera tamén de alguma maneira ese espírito da transición, que de unha maneira, pois, me curades máis fundacional, pioneira e limitada, pois, limitada no técnico, non? E no económico incluso, pois trataba, non, de alguma maneira de lanzar un novo mundo no que a voz galega pasaba a existir, non? Chega un aspecto de autocrítica, non? Nos últimos tempos, xa referíndonos aos traballos que toman a memoria ou a representación da historia como foco, eu sí que diría que hai menos dos que debe. Falaba un coral, non? Hai un momento. De alguma maneira, a historia non se reflicte. Hai, eu penso, un montonazo de cousas. Sorpréndeme hai pouco, non? Que se facía así por fin unha cousa sobre Beiras, non? Eu, joder, non quero nin pensar en determinados sitios, digo Beiras por decir un exemplo, non? Personalidades deste tipo, a que materiais darían lugar, non? E, sin embargo, parte da historia recente nosa, non, fora de determinados episodios, está case ausente, non, da representación audiovisual, non? Cito algúns nomes, algúns están aquí presentes, non, bueno, casos de María Ruido, Eloi Enciso, Coral Piñeiro, non, Ramiro e Margarita Ledo, caso, bueno, Cora Peña e Xisela Franco fan traballos, non, que a memoria, a historia e certo carácter combativo de loitas que están acontecendo teñen lugar, caso, creo que se está rodando a película sobre San Simón, non, de Miguel Ángel Delgado, o caso estaba esta mañá de Xan Gómez Viñas e Pablo Cayuela, o caso de Fora, non? É dicir, sí que hai toda unha serie de películas e sinto deixar cousas fora aquí, non? Pero que toman como referencia, non? Etapas anteriores, etapas históricas, a memoria, entendedeme, na súa segmentación máis grande, non? Desde a memoria da guerra, a memoria da posguerra, a memoria dos campos, non? Tan descoñecidos, os campos de concentración da dictadura, hasta a memoria da propia transición e das loitas, non, sociais, non tivo, fora de certo ámbito documental máis convencional, quizáis a representación non que debera, non? Curiosamente hai unha excepción nos anos dos bienios negros sucesivos, non? Que acaba de falecer, ademais, Patricia Ferreira, o caso de Sé quen eres, non? Que era unha película que transcurría justamente o que evocaba episodios da transición e desa transición que quedara máis oculta, peor resolta, esa transición que hoxe nos regurgita, hoxe nos volve, non? E nos dá golpes de fronte, por decir algo. E debe ser Mariso. Hai unha proporcionalidade, creo, non? Porque isto pode atribuirse en España. Creo que nesa época o paradigma Fraga, para entendernos de unha maneira moi apresurada e generalizada, o que se pretende facer é o que está facendo aquí en España, non? Non tanto traballos cunha idiosincrasia, cunha identidade galega, sino cousas realizadas en Galicia, coa medida, non? Entón, eso dá lugar a traballos pouco conflictivos, a traballos pouco relacionados coa realidade, etcétera, etcétera, non? E creo que vai unido, non? E se vemos por exemplo, visión desde o presente dos anos 70, apuntei así algúns títulos así que se me ocurrían de unha etapa determinada, non? Pues da época de Fraga, Muertos de risa, Torremolinos 73, La larga marcha,
La noche más larga, Eres mi héroe, 800 balas naturales, ¿no? O sea, la comunidad, cousas que podían transcurrir, non? Noutros tempos, e, bueno, sin duda, o que acabou sendo a versión máis edulcorada de todo, a famosa serie Cuéntame, que ya nos habrá pillado en tipo real. E todas estas cousas. Entón, dá lugar a un paradigma que eu creo que a un corpus de obra que é bastante bastante máis reducido do que parece e que deberá dar lugar a unha reflexión, non? Porque se estamos hoxe aquí precisamente para evocar e tratar de prolongar e continuar, non? Unha época non limitalo evidentemente a unha operación sentimental, melancólica, non? Sino precisamente decir cantas daquelas cousas non contamos, cantas daquelas cousas posiblemente xa non poderemos contar na mellor das condicións, non? Hai pouco, se o pensades, falábamos de ya casi non quedan testigos de la guerra civil. Bueno, o seguinte paso será que non queden tantos testigos polo menos conscientes, non? Ou maiores de idade da transición, non? Entón, a historia é unha sucesión, non? De etapas e se non ten esa resolución, e evidentemente eu creo que o mundo audiovisual, e aí xa falamos dunha maneira ampla que se corresponde tamén coa actualidade e as súas diferentes formas de plasmación, creo que hoxe nesas posibilidades que ten, pois votaremos en falta, non? Justamente que non haxa esos retratos, porque de alguma maneira esa socioloxía de época e esa representación histórica pode establecerse incluso dunha maneira ventaxosa, non? Con respecto a outras disciplinas artísticas, culturais ou fórmulas de representación. Entón, bueno, creo que isto era así un pouco significativo e me traía un libro que non ten nada que ver, aparentemente, ou sí, que é Culpables por la literatura, do profesor galego, como sabes, Germán Labrador, que xusto fala da imaginación política e contracultura na transición, cubre o período 68-86, por tanto, dunha maneira moi ampla, un certo concepto de tardofranquismo, e que ten que ver con aquelas pezas máis singulares, excepcionais, que se fixeron sobre todo no ámbito da literatura, pero que tamén ten certos recordos do cine e, sobre todo, que ten bastantes concomitancias co que puido acontecer neses anos. Por outro lado, creo que anos fascinantes, non? E que creo que hasta os anos 80 parte da produción, non? Que se produce en todo o Estado, sí que creo que, bueno, fascinante, non? De moitas maneiras, e, sin embargo, e isto digo como coda final, porque creo que Gonzalo Suárez, que desde las buenas intenciones se pueden hacer las peores cosas, que digamos, unha lei socialista, non? Xusto unha persoa, ademais, que sabía, como Pilar Miró, decreto lei de 1982, a lei do cine de entón, vai ser a que de alguma maneira finiquite a pluralidade da transición, dando lugar a traballos, como sabedes, pois, moito máis académicos, con máis medios de produción, pero con menos pluralidade, non? Sirva todo isto de reflexión, pouco, das posibilidades que temos, non? Moitas veces, gracias a que tamén no noso marco, digamos, cultural e no noso propio marco, digamos, administrativo polas axudas que existen, aunque sea por inercia, porque eu creo que é así, a posibilidade que hai de seguir facendo traballos diferentes e creo que honra unha cinematografía e permite a súa pluralidade. Gracias. Sí, creo que non. Es moitos dos títulos que dixestes, creo que máis que como tema, non? Ao final é contexto. Remolinos, non sei que, e o contexto é unha época que no fondo non é tema. En ese sentido creo que no caso de Eloi é algo que lle preocupa moito, do que temos falado bastante, de moitas veces de a memoria como tema en sí mesmo, ou a guerra, e demais, non só contexto, non? Non sei se... Sí, bueno, en primer lugar agradecer como terraplanista o convite a este foro serio como este, ¿no? Non temos moitas oportunidades. Bueno, sí, vou recoller algunas das ideas que Sande moi ben. Pero como cineasta tamén é falar desde a miña propia experiencia. E bueno, intentando ver como a transición, digamos, que relación podo ter como a transición. Eu penso que no meu caso chegou xa nun momento no inicial, eu como xa contastes, eu estudei unha escola de cinema en Cuba, eu estudei documental, fixen dúas pelis e estaba máis ou menos encadrado no que se coñece ou pode se coñecer como etnografía sensorial, que é o traballo que eu fixen ata anos, máis ou menos. E se teño que
que pensar, unha cosa que eu non conto moito, pero bueno, cal foi a faísca que onde a transición se cruza conmigo como autor, como lector. Eu penso que foi, se teño que pôr como un momento, o día en que na portada do país saen os papéis de Bárcenas e eu vexo que non pasa nada. Vexo que cando vin aquela mañá, como non sei, de vos, vin os papeles de Bárcenas e o M. Rajoy e todo iso que sabemos, pensei, wow, isto aí, e que non pasa nada. Entón aí, o primeiro sentimento que eu, para o que quero explicar, foi perplexidade. Pasa iso como, non tanto como nese momento como cidadán, sino o sea, como director, sino como cidadán, unha perplexidade de non entender onde estou, que país estado, en que país vivo, e entón aí onde eu, querendo saber, simplemente, unha curiosidade, decido investigar o que podría explicar que, bueno, que saen uns papéis como os de Bárcenas e aí non pasa nada, ¿no? Todo continúa. E entón aí onde penso, a ver, cal é o momento fundacional do estado onde eu vivo, o estado, o lugar onde eu crecí, que é a democracia, e pensei a transición. E entón aí comecei a ler un pouco sobre a transición, algúns libros e tal, pero rapidamente ou de maneira intuitiva eu entendín de alguna forma que a transición só foi ou en certa forma foi un proceso de continuidade dunha realidade dun réxime anterior e que por tanto tiña que ir para atrás. Entón comecei intuitivamente, xa digo, ¿no? Como sou eu un pouco caótico e intuitivo, na miña lectura, como digo, neste momento non como cineasta, sino como entón chego ata a primeira posguerra. E aí chego a autores como Max Sau, como Ramón de Valenzuela e outros, e lendo o que eles tiñan escrito sobre, tentando explicar o seu país, o seu lugar, moitos desde fora, é verdade, aí é onde eu comezo a ter un segundo estado de perplexidade, que sentir que aqueles personaxes o que eles falaban eran cousas que eu escoitaba, non? Que eu escoitaba no meu día a día. É dicir, que eses personaxes e eses escritos, eses libros, estaban explicándome mellor o meu presente, ainda que foron escritos fai 70, 80 anos, do que o que eu podía ler nun periódico. E entón, pues, por exemplo, son cousas que despois algunhas remataron na peli, que eu aí comecei a pensar que era Longa Noite, ¿no? Que aquilo de se non o fixera eu faría outro, que unha frase, por exemplo, ¿no? Que un dos personaxes de Longa Noite, o Obreiro, ¿no? Cando é cuestionado por que ten que construir por que está construindo un cuartel, ¿no? E esas frases que o personaxe do comerciante, ¿no? Que quero xir, que dame igual, se aquí non eu villa moitos amigos, ¿no? Que era tipo, aquí se non hai oportunidades non pasa nada, vou para o estranxeiro e xa está. Ben, entón ese momento de perplexidade vai se transformando pouco a pouco nun sentimento de carraxe. De carraxe porque comezo a ver que para eu entender o meu presente, o 2000, papeles de Bárcenas, estamos falando dos 2015, 16, por aí, era moi importante entender o que pasou no primeiro franquismo, esa como infancia ou protoinfancia do sistema actual. E aí esa carraxe comeza a cristalizar nun proxecto que acabou chamándose Longa Noite. O título non é casual, bueno, probablemente no inicio sí, despois foi collendo esta idea de bueno, Longa Noite, aínda estamos na Longa Noite. Un film que non fala do pasado, non por un interés polo pasado en sí mesmo, sino como pode axudarnos a explicar o noso presente. É dicir, esta idea de que o noso presente xa estaba contenido no pasado. Isto pode ser un xogo de palabras, pero para mí é que o noso pasado aínda está presente. De aí o título Longa Noite, que aínda esa longa noite aínda. Pero bueno,
nese sentido, a peli, aínda que digamos que pasa ou non aborda directamente o tema da. Cando eu estou investigando para facer esa peli, un día recibo a chamada dun señor que está aquí, que chamase Manolo González, e fálame da chanfaina, Chanfaina Lab e tal, e eu, claro, sí, vamos claro. E entón xa estaba con aquela idea, e entón, perto de onde se celebra a chanfaina, está a Cedeira, sabedes, e eu, bueno, limpo en algún lado que en Cedeira existe un campo de concentración, e entón, aproveitando a visita a chanfaina e tal, vou para ali e vexo que é un espazo que é unha paisaxe que está totalmente baleirada da súa historia e que non existe absolutamente nada, ningún, comezo a preguntar e contame, diceme que non hai ninguna imaxe, nada sobre un campo de concentración que existiu a non chega ni 100 metros da vila de Cedeira. E eu, outra vez, unha vez máis, tive unha sensación de incredulidade, como é posible, porque é un campo que estuvo aquí funcionando durante un ano, e fálame dunhas memorias dun periodista asturiano chamado Juan Antonio Cabezas. Cando leo as memorias e revisito o espazo, é unha sensación moi poderosa a que sentín cando volvín a praia de Cedeira, porque era unha sensación dunha paisaxe culpable, en sentido, pero completa. Xa non era unha paisaxe como mentirosa, en certo sentido. E entón aí é onde eu entendo que aí pode haber tamén unha faísca ou unha semilla para unha peli, pero entendo que iso é complicado, que tal vez agora eu teño que outra peli e que para iso entón deixo aí esa idea aparcada e despois de longa noite he decidido e o proxecto actual chegar a afrontar ese pozo negro que penso que é o gran pozo entre moitos pozos negros que ten o franquismo, que penso que os campos de concentración, tal vez porque agora estou moi metido niso, pero penso que é un gran pozo. E sai tamén de unha perplexidade e é preguntar e que Sande fale un pouco diso e que preguntarme como é posible que nos podemos pechar os ollos e pensar en campos de concentración e vamos nos lembrar de miles e miles de títulos se temos unha boa memoria ou temos acceso a internet sobre campos de concentración. É un subxénero dentro do cine, os campos de concentración, pero non se facemos a excepción de unhas pequenas películas que vamos a falar, outras pequenas non existe un corpo. Sí, tamén un pouco a sensación de, bueno, pues a lo mejor pensé que un pouco tamén a idea de facer unha peli a partir disso, ¿no? Esa idea de, bueno, vamos a tentar. Agora, teño que decir que non sabía moito ben onde me metía, que eso, como digo, é un pozo, é un océano onde estes 40-50 anos reinou a oscuridade, a total oscuridade, e entón unha das cousas que eu quero facer nesta peli é obviamente primeiro explicar, porque penso que é necesario, que por iso tamén a opción de, entre comillas, volver para atrás na suposta progresión carreira de como fan os cineastas, que sempre ir para diante, proxectos máis grandes, ir camiñando hacia unha cousa máis narrativa de ficción, decidir un pouco volver entre sempre, porque volver para atrás ao documental, e penso que é importante no documental, primeiro, falar, explicar os feitos, pero tamén, e esta é agora unha cosa que está moi agora mesmo no meu proceso creativo, penso que tamén, para que non sexa unha película como intentei sempre con Longa Noite, unha película sobre o pasado, explicar tamén
por qué no sabemos nada? Por que este corpus de cine que fala sobre este momento non existe ou é moi pequeno e aí é onde volve a estar non sei como chamar, elefante na sala que é a transición. E este pacto de olvido que penso que foi este sentido na temática que eu estou abordando, que foi o pacto de olvido, que se fixo o esquecemento, transición de verdade e é moi comprensible porque foi feito un pacto que foi feito con unha pistola encima da mesa, pois xa o interlocutor tiña a pistola e por tanto, bueno, foi un pacto obviamente, miña opinión por lo menos ata agora, que estou traballando no tema. Eu penso como, vou citar unha pequena cita de Carlos Hernández de Miguel, que é un periodista que escribiu hai 3-4 anos o libro que agora considerase de referencia, que chamase Los campos de concentración de Franco, y que din que estamos nunha nación en la que de alguna manera todos estamos enfermos de unha amnesia perfectamente programada que nos ha provocado numerosos efectos secundarios. Os efectos secundarios eu penso que non teño que extenderme, os vemos todos os días, poder judicial, cousas que pasan no Congreso, en fin. Entón, claro, a pregunta e o foro, representación da transición no cinema contemporáneo. Collendo o fío de Sande, para mí non existe porque non pode existir, al menos eu falo desde a miña xeración. Non pode existir en tanto que os que fan ese cinema, é dicir, anos, non perceben, non poden darse conta que hai un tema, unha problemática, porque nunca sempre foi presentado e sempre se nos explicou, cando se nos explicou, muchas veces se nos explicou, que aí podería haber alguna cousa que tal vez non foi ben resolta. Por tanto, nos encarnamos e reproducimos como cineastas, e como ciudadanos tamén, pero como cineastas, que temos, digamos, ese nivel extra de responsabilidade, e o pacto colectivo de esquecemento no que nos... Entón, claro, como abordar eu agora, onde estou agora, sinceramente, pues, como abordar, que maneira podría abordar este traballo sobre aspectos do que se chama memoria conflictiva. Esta idea de que como abordar o pasado que non se pode pasar, que está aí, ese fantasma que está, como afrontarlo, ¿no? Como quebrar, ou cando menos neste caso, coñecer o que Antonio Míguez, que é un investigador aquí de Santiago, chama a xenealoxía xenocida do franquismo. O sea, como podemos, por lo menos coñecer como é que foi iso, como chega ata. Entón, claro, nese contexto que falabas ti, Manolo, da metrópoli neocon, onde, bueno, a miña opinión é que a transición só comenzou. Fixeron como se era esa transición no programa inicial, os que estaban ali pensando e programando aquilo, ou polo menos unha parte deles pensaron ou tanta xente como imagino vos, que tiñan lo mellor 5, 6, 7 etapas, penso que tal vez se fixeron só as primeiras 2 ou 3, e as outras, me gusta moito unha frase que ten Gabilondo, que din que neste país cambiouse a idea de progreso pola prosperidade. Un pouco, penso que un pouco que tal vez pasou, que en certo momento, e aí onde, que aí non vou deixalo aquí, porque xa o tempo, que teríamos que entrar, obviamente, en o que pasa entre, digamos, o de opcións, de formas de pensar e tal. Obviamente a dereita xa sabemos cal é a súa posición e forma de pensar sobre o tema, pero tendríamos que entrar a desgranar os diferentes principales actores neses momentos, porque chegan a acceder, non digo a aceptar esa lei de amnistía, que é o digamos, o pilar fundamental do que estamos falando, senón
como despois, cando xa realmente, porque era un paso para acceder ao poder, cando xa están no poder, porque deciden delegar esa responsabilidade por seus propios militantes, moitas veces, e coa memoria para votar o tempo. Cal é o problema? É que eso foi moi interesante. Terminar coa reflexión que fai o propio Steven fai 2 días co Carlos Sánchez Miguel, que é autor deste libro, para falar con ele sobre este proxecto. E claro, decíame, que pasa, cal é o problema? E eles falaba dos campos de computación. Cal é o problema? Que si há 20 anos un Santiago Abascal non podería chegar e dicir no Congreso que na verdade cuelgamuros, que non foi aquilo tan duro, que todos os presos estaban en cuelgamuros, que bueno, que estaban ben tratados e tal. E hai 15 anos, Santiago Abascal non podería chegar ao Congreso e dicir iso, porque 5 minutos despois tería 500 personas a decirle, escoita, iso non foi así, porque eu estaba ali. Iso non foi así, ali moita fame, ou violadas para toda unha serie de barbaridades que sabemos. Que pasa hoxe en día? Que xa non están, e entón só pode ser contestado iso dende digamos o debate máis historiográfico, dialéctico. Os que estudiaron iso só poden rebatir aún e non os testigos directos. Entón, simplemente eu penso que sería unha pena que a transición pasara, porque xa levamos que sería que ocurriera pasar a mesmo por Moitas gracias xa no último na participante xa incluso non chegar nin a vivir esa famosa transición, non? Totalmente. É como eso del pasado, Claro, xa está ¿no? todo Porque- esquecido, non hai nada que Exacto. contar. pero sí que volves, non, a importancia de volver a traballar sobre ese relato, sobre esa memoria e Sí, que queda, non? No, claro, na porque historia tamén. nós efectivamente, como ben dixestes vos, xa chegamos no momento no que se olvidou, no que non se está falando disto, no de que nos pais viviron a transición, aínda non estamos non en que se morreu a xente que viviu a transición, pero sí que é verdad que a xente non rebate estas cousas, ao mellor non é algo que estea moi presente, a pesar de que nos criámonos en democracia. A maioría de nós, e falo tamén dos meus compañeiros en Memoria e Cinema, estudiamos unha carreira, estudio de España, instituto, e ainda así non se nos falou nunca nin campos de concentración, ni da transición, ni realmente moito sobre o duro a que foi a represión. Entón, claro, nos partimos desta idea de sabemos moitas cousas que pasaron, temos datos dunha asignatura que estudiamos con 18 anos cando só queríamos entrar nunha carreira e tampouco nos preocupaba moitísimo o que estaba pasando, pero sí que despois olvidouse tamén que é moi difícil encontrar estas cousas e sí que ao final a mellor chegas a unha película, chegas a unha nova, chegas a produción que hai sobre o tema e empeza a haber moitas preguntas. Porque, claro, nós, por exemplo, no noso caso, a través dun artigo do Faro de Vigo sobre os 11 portas do inferno e sobre os campos de concentración oficiais, empezamos a ver que había disonancias un pouco entre o que estudiábamos, a situación real, en como vivir a xente de verdad esa represión e como vivir ese momento a xente, porque claro, non tiñamos a xente en primeira persona, non tiñamos esa testemunha de primeira persoa que nos contara de verdad como fora iso e como que quedaban un pouco máis apartados, aparte moitas veces coa xente que ao mellor vivir a través dos seus pais ou así como que eran temas moi que a xente consideraba moi frágiles para tratar e para que nos empezáramos a preguntar. Entón, despois descubrimos, a partir de eso, temos moitísimas dúbidas, preguntámonos sobre todo por que non sabemos que existían os campos de concentración, que ao final nós tamén traballamos un pouco dende a mesma perspectiva que ti, porque é natural. E a medida que empezamos a preguntar, coñecemos moitísima máis producción, empezamos a investigar, nos falamos con historiadores, pero sí que é verdad que somos unha situación que necesita moito contexto.
necesita enterarse moi ben de todo o que pasou. Hai moitos matices, moitas cousas que non están tampouco solo eso, no libro de texto, nas versións oficiais, que non están solo na prensa, e un mundo. Entón, casi sempre empezamos traballando dende iso, dende a dúbida, dende saber que houve outra xente que xa traballou sobre isto, e pensar que tivo que pasar. Non decir isto pasou así ou estamos investigando o que pasou, pero sabe que tivo que pasar e que significa para nós de pronto que chegamos aquí como se nada hubiera pasado casi. Entón, claro, traballando dende aí aprendes un mogollón e descubrimos un mogollón e, sobre todo, a intención é que a xente, de certo modo, aprenda con nós ou que quera ter esa curiosidade na nosa obra. Casi sempre traballamos dende, no caso de noso traballo fin de grado, de Dores, dos campos de concentración, seguimos un pouco, non falamos moito sobre os campos de concentración e o que foron, porque para eso xa hai tamén outros traballos, sino un pouco de por que non sabemos que existimos, que existiron, como chegamos aí e o noso propio proceso de dúbida está representado en outras persoas tamén, a través de entrevistas, neste caso. E, por exemplo, cando fixemos na Pela Memoria, sobre todo a conexión co lugar, con recoñecer que houve feitos que pasaron na nosa vila, nese caso na infancia, onde nos criamos, e que descoñecemos completamente e que son alleos e que te podes pasear pola tua vida completamente tranquilísimo, sin saber todo o que pasou e necesitando tamén moito contexto e moita... Claro, que axudaría moitísimo ter máis material que nos axudara a entender como xeración, pero, bueno, tamén crear dende a dúbida, aparte de que partes dun lugar humilde e dun lugar tamén de recoñecer e apreciar moitísimo o traballo que se fixo anteriormente, pois dá moito tamén para abrirse e para cuestionar tamén, sobre todo tamén, cuestionar os procesos anteriores. Tedes, non, un proxecto educativo ata que punto entra esa historia dentro desa formación en audiovisual cos máis cativos, o relato e o pasado, non? Con Memoria e Cinema? Sí. Non, cos coles. Aquí na MITE cos coles, bueno, deixamos que reflexionen, aí intentamos deixar moito na súa voz e que reflexionen eles sobre a súa propia etnografía e historia, pero hai un feito máis de deixar que eles busquen a súa propia voz, que busquen que máis les interesa. E sí que é verdade que a veces ao traballar con temas de instituto, igual que me pasa a min, que no instituto tampouco tiña moitísimo interese, ao mellor isto por temas históricos e tal non se suelen interesar tanto e pola memoria porque non poden porque non son conscientes. Entón, porque preguntaba che outro, porque nós dende a asociación, dende o colectivo, traballamos tamén en colexios e aí falamos, poñemos o documental que fixemos nós e tamén contamos un pouco como foi o noso proceso de antes non nos interesaba este tema, non o coñecíamos e como de pronto sí e como crea moitas dúbidas e como empezamos a traballar. Entón, ese traballo que fixemos nós, cando relatamos aí, cando se dan conta de que houve cousas as que non estiveron expostos e que sí que poden empezar as dúbidas, pero se non, se os deixáramos simplemente a facer un documental de historia, sería moi difícil que chegaran a estas conclusións porque estaba perfectamente entendido. Entonces, Alguén alguna pregunta? Víctor? Para que se grabe, creo que sí, espera un momento. Sí, que sí. Moitísimas gracias polas vosas intervencións. Penso que estamos de acordo que o diagnóstico que máis ou menos se trazou aquí en que o primeiro que temos que facer para recuperar a memoria é precisamente falar de sistemas que están pochados, non traerlos sobre sí. O que si boto un pouco en falta en teoría non desta charla son as cuestións de representación dentro do cinema. Claro, unha cousa é o tema e outra cousa é, unha vez feita toda esa investigación non con datos, buscando as persoas que non poden estar vivas, esa historia, como se representa. E aí non sei se quitáis no caso de Loi, como estás traballando na pelis, se non che interesa demasiado dar moitos detalles, non? Pero no caso de Coral tamén, pois pensar como se ten que representar iso a nivel de posta en escena e a nivel de narratoloxía. Iso cando encarades os vosos proxectos, que dúbidas vos xurdiron ou están por xurdir neste sentido?
resposta lles dades. No meu caso, aínda non é o proceso que está agora. É o proceso de atopar a forma. Para mí a forma non é unha cousa, intento que non sexa unha cousa que xurre antes de maneira holística, senón que esta idea do Strauss, ¿no? De idea máis materia que fai a forma, que crea forma. Entón, a idea é máis ou menos, ¿no? É o que falamos hoxe, e agora estou no traballo de encontrar a materia, de encontrar como toda esta problemática do campo, da memoria dos campos, indirectamente, que ainda non sei como a película ese salto temporal ou ese momento, esa transición, como vai estar na peli. A día de hoxe, como teño pensado unha peli, pois o primeiro falar. Entón, é unha peli que podría ser perfectamente una especie de después de 50 años, que en teoría una peli donde o como no é moi relevante, pero que poder. No meu caso, a verdade é que como traballamos moito dende o presente e dende as dúbidas do presente, casi a representación do pasado ou introducir datos sobre o pasado como un apoio para, bueno, da línea narrativa, no, que é ahora, e evidentemente porque ten relación, pero sí que non representamos moi, non buscamos, nós non creamos que nós somos a voz que ten que falar ahora mismo disto, porque para nós ainda estamos asimilando e entendendo todo o que pasou. Somos xente moi nova e levamos o mellor, a maioría 3-4 anos, dende que empezamos a saber que existía isto e empezamos a investigar. Entón, a verdade é que non nos atrevemos a entrar aí, pero por iso, porque sentimos que o noso papel é entrar ahora mismo en por qué, pero efectivamente deberíase representar e deberíase coñecer tamén moitas veces cando estamos en institutos e falamos con rapaces de por qué, de si coñecen películas que traten sobre a historia, son perfectamente capaces de falar de películas que teñen contexto de Alemania, os campos de concentración nazis, e teñen un imaginario moi claro sobre o que pasou noutros países, ainda sepan máis as causas ou non, pero despois cando preguntamos se sabedes algo que pasou aquí, non. E claro, eso axudaría moitísimo a que se traballara en outra forma. Celia? Ahora sí. Vale, eu quería facer unha reflexión ao fío do que estabas falando dos campos de concentración e de un pouco como a historia sabemos que é importante recuperala, non? Para non repetir os mesmos erros, e como despois da Segunda Guerra Mundial un pouco a filosofía alemana por exemplo, a Escola de Frankfurt, e como os pensadores nese momento tentaron entender como era posible que dentro do pensamento sofisticado de alemán, non? Un país caracterizado precisamente polo pensamento, non é o caso tanto do noso país. Entón, como puido pasar o que pasou, non? E un pouco a teima era que non se repita Auschwitz. Nese sentido, queríamos preguntar, falabas antes do elefante na habitación e de como ao fío desa investigación que estades a facer e de como cando vos atopades con estas verdades que hai que ir sacando, non? Da escuridade, en que medida traedes eso presente para tentar entender como hoxe estamos a vivir. É importante falar do pasado, pero tamén é importante entender as diversas estrategias civilinas que hoxe se veñen dando para entender o que está a suceder, non? Estamos cun elefante na habitación hoxe tamén, e un pouco cada un de vos, cada un temos os nosos procesos de
descubrir a verdade ou as distintas verdades, pero que é o que vos preocupa na medida desta investigación que estades a facer, se podes facer unha reflexión sobre que está pasando e como se traedes eso presente, por exemplo, no campo da censura, no auxe das dereitas, as diversas estrategias que se empregan hoxe, como se empregaron antes, o mesmo que falabas antes do eu o fixen porque era o que tiña que facer. Ese tipo de frases hoxe están moi presentes, non? De como todos miramos para outro lado, como, pois, por exemplo, mesmamente coa guerra de Ucrania, non? E con temas que estamos a saber moito menos do que está realmente sucedendo. Nese sentido, no sentido que querades falar, se podes facer unha reflexión nese camiño interior que estades a facer cada un de vos, tipo a tua peli e tal, en que medida traedes isto presente e vos preocupa a situación actual. El que quiera empezar. Pues nada, retomando do elefante na sala, nos nacemos e estamos na sala e ese elefante se ten cadros diante da cor da parede, o sea, sabemos que hai algo, pero non sabemos moi ben que e entón, claro, como non, que non quero repetir, non, pero sí que coa dúbida e tal, sobre todo o primeiro cuestionamento que nos entra cando vimos todo isto tamén non é só de teño que facelo porque non se fixo antes ou por tal, senón si estou vivendo unha sociedade que obviou todo isto, no? O que non deixa que nos coñezamos, o que é tan difícil de acceder, que tipo de futuro estamos construindo, non? E para nós é como tamén sentar unha base dos nosos ideais e de cal é a nosa moral, que queremos, que cousas creemos que son importantes e porque, claro, nestes tempos periódicos, nestas frases que se lanzan no Congreso que ao final incluso valen para TikTok, sabes que son nos temos unha preocupación tamén de como parar un pouco eso no sentido de, parar, o que podamos aportar, pero sí que notamos que ahora que todo, casi todas as campañas, casi toda a comunicación vai directamente ao emocional, incluso políticamente falando, para tamén xerar medo, para xerar estas prevencións, esta movilización toda, nos buscamos tamén facer unha conexión co historia algo emocionante. E aí, sobre todo, con Mariví, foi onde máis quixemos atopar esa conexión coa infancia para que cada un repase a súa propia infancia, repase a súa propia vila, porque notamos que, claro, a máis de perder todas estas testemunhas, é moi difícil chegar a conectar, a interesar, a poñer na mesa e que a xente lle interese, porque mellor ten interese 2 días algo e o que pasa. Entón, intentar recurrir a eso, ás mesmas estrategias, a mellor que utilizan outras personas para outros fines, pero sí, así, para poder achegarnos un poquinho máis. Penso que eu cada vez intento ser, aínda que o cinema no medio profesional onde eu estou cada vez máis creer no proceso. Cada vez é máis o cinema profesional de media periodístico, pero productores e tal, para non tanto chegar á realidade a impor a tua idea, o teu plan, senón que sexa un diálogo entre o que queres que desexo, un pouco de luz, ou demostrar ou testar unha teoría, ¿no? Ou unhas ideas, ¿no? Para os aquí de cinema, non tanto cinema militante ou político, senón ideolóxico, que teña ideas, e entón iso cada vez é máis difícil, non? Por ese lado hai unha batalla importante. Despois está a propia realidade, o sea, a miña intención é sempre, xa falei un pouco disso, vou me repetir, pero bueno, que non facer unha peli que falar sobre o pasado, sino como ese pasado pode estar aínda aquí, como ese elefante que xa é bello ou que todo o mundo considera que está morto, aínda está aquí e aínda está vivo. Eu agora últimamente poño como exemplo a peli de Luis López Carrasco. Podríamos falar, porque se falou antes, a diferencia entre a primeira e a segunda, tamén o dito. A primeira película, Luis López Carrasco quería falar desa transición precisamente, do fin dese momento, pero foi un obxecto formal tan, digamos, non sei a palabra poderoso, pero bueno, tan contundente no seu proposta formal, que anulou a reflexión que el quería, non pasou, non moitos tenos, pero a peli non pensamos, sí, pensamos que era
pero non fixemos unha reflexión. E por contra, a seguinte película, que formalmente é moito menos interesante, podese contar en 2 líneas, é unha película que eu penso que fala dun momento histórico do 92 en Cartagena, de reconstrucción industrial, pero non é para nada unha película sobre o pasado. Unha película precisamente das consecuencias que tivo todo iso no presente, ¿no? E que é mostrado na peli en todos esos momentos que saen os personaxes xoves que na verdade son case máis protagonistas do que os que viviron directamente. Entón, ese o, digamos, agora mesmo podría ser un pouco unha maneira de responder a iso. Despois, sobre o tema de Ucrania e o que falas de como o presidente, o Congreso e tal, isto é unha prototeoría que eu teño agora, que vamos a ver si, que eu penso que estamos agora, pode ser que estemos comenzando na segunda transición. Eu vexo que todo o que pasaba desa extrema polarización e violencia nas rúas, por personas, había asesinatos, matábanse abogados, ETA, non sei que, eu vexo que iso agora, digamos, a realidade e a arena da batalla non é nas rúas, é nos media, pero está cada vez sendo máis así. O sea, Rodríguez inventando un bulo de que uns periodistas entran encapuchados non sei, o sea, estamos en un momento que prácticamente xa de callejera, ¿no? Pero en espacio dos medios. Entón a mí, por iso e por moitas outras razóns, penso que tal vez estamos nun momento de, pues, como foi na transición, onde os dous bandos se están como tensionando porque polarizando cada vez máis porque queren ou digamos tensiona ou quebra máis as supostas regras. Claro, o que pasa é que nesta primeira transición ou esta primeira fase de transición, porque se non estou desmentindo a miña propia teoría de que nesta segunda etapa, na primeira supostamente sabíamos onde quería de chegar cada un. Por lo menos un dos lados era como chegaron a democracia real, representativa, etc. E agora nesta segunda eu ainda non teño claro. Bueno, claro, sí, seguir un pouco con esos privilegios e tal, pero bueno, penso que podría ser que aí, e iso non sei de que maneira, pero sí, tal vez é un pouco a miña preocupación agora en esa cosa da realidade de como intentar que iso este eu sí creo que hai unha segunda transición no momento que se cuestiona, non? Se recuperan as cuestións que quedaron sin abordar, de alguma maneira, por poñer o exemplo así señeiro, a partir do 15M hai un novo orde de cousas, digamos, sociopolíticamente, se resolvan ou non. Partimos dun pasado, que mencionaches varios acontecementos, a isto de podemos unir máis lonxe. Nunca pensamos que de maneira tan descarnada sucedera o que está sucedendo no territorio palestino, non? Por decirlo de alguma maneira, con ese absoluto descare, con esa esa sorte non, ese xenocidio directamente, non? O sea, unha actitude tan derida. Por outro lado, un gobernante hipercoñecido, sabido todo, non? Que ese señor por pinta de levantador de pesas, Netanyahu, pues que era un ser nocivo para a humanidade, non? Pero o sorprendente é que, digamos, pasamos dun final do século, e aquí hai voces máis autorizadas, que non se supoño, non? Pero pasamos dunha previsibilidade da historia ao momento en que volvemos a unha incertidumbre moi clara, non? Todas aquelas cuestións que parecían preclaras, de repente pues, son cuestionadas e hai unha incertidumbre que ven acompañada de cuestións tecnolóxicas. Probablemente veríades a última publicación de Varoufakis, non? Falando xa de como ese tecnofeudalismo de alguma maneira sobrepasa as lindes de calquera afán democrático e, polo tanto, o último paso non liberal, a última fase do capitalismo actual, pues, desmontar de alguma maneira a democracia, porque xa é unha incomodidade que causa máis problemas que beneficios, non? Para os señores da guerra, del dinero, como queráis chamarlos. E no caso español eu creo que sucede iso, non? E a escala que poda ter logo representativa nas distintas comunidades, nacionalidades históricas, etc. Non? Entón creo que sí, pasamos dunha época confortable, bipartidista, que non se abrían conflictos, no sentido que todos estábamos, ou por lo menos a xente que éramos extraparlamentarios moi frustrados e demais,
sucederon cousas que nunca imaginamos que iban a suceder, eu falo directamente en primeira persoa, vamos, nunca imaginei que habería momentos municipais, partidos que chegaran ao poder pues, dunha esfera máis moi claramente de esquerdas, non? Moi claramente a esquerda do Partido Socialista, e todo ese cambio, sin embargo, é acompañado dunha época, claro, aí está a verdadeira esencia do asunto, non? Que sempre adoitamos ir por detrás da historia, non? Entón, esa incertidume pues, pode levar a un momento en que bueno, nos leve a pensar esas circunstancias, non? Os anos 20, 30, o século pasado, non? Por exemplo. Non obstante, si logo vamos a cuantificar as cousas, é evidente que a humanidade casi sempre maioritariamente estudos en democracia, que vemos todos unha óptica máis europeísta, etc. Non? Pero sí que hai cuestións preocupantes. Pero eu tamén vería outro polo, non? Eu creo que nos últimos anos se estableceron reflexións críticas sobre cuestións pues, que antes non existían. E logo, respondendo ao tema por non estenderme tampouco demasiado en isto, creo que, bueno, que son cuestións que estamos máis ou menos de acordo e máis, non? Falabas do tipo de representación, non, Víctor? Eu creo que hai exemplos, falaba Eloi del futuro, del año del descubrimiento, pasa tamén con pites na cidade dos cines Numax, non? Numax, como sabedes, ven unha película da transición, non? Numax presenta que un curioso encargo dos obreiros dunha fábrica ocupada que vai pechar, non? Que lle encargan a Joaquín Jordao, o director, con os cartos da Caixa de Resistencia, pues, filmar os últimos días desa experiencia de autoxestión, non? Dunha fábrica, non? A todas luces un proceso que non ten nada que ver co que iba a acontecer a continuación, como resolución da transición, non? Un mundo como moito máis formal e aburguesado, non? Curiosamente, a continuación de Numax, non? 20 años non é nada, que en realidade sucede 25 anos despois, é un encontro, non? Daqueles que foi daqueles tipos que ocuparon unha fábrica, daqueles militantes, daquela xente con aquela enerxía e tal, non? E é unha película moito menos revolucionaria que Numax presenta, non? Unha película moito máis convencional. A mí me recordaba unha serie que algúns recordaredes de docudramas que non estaban nada mal, Vivir cada día, non? De televisión española, que tiña así o seu punto así nos primeiros 80, e entón que esa prolongación de Numax sin embargo, parecendo menos radical, tamén revela algunhas claves, non? Como a dignidade militante, non? Certa sobriedade revolucionaria, certo afán, certa ilusión, aínda se mantén, está nesa capa da sociedade, non? Probablemente a película máis convencional deses anos de Jordá, pero ten as súas fisuras e os seus materiais así, collage e demais, non? E eu creo que parte do que sucedeu aí, non? Eu creo que é tremendo ver, volvendo un pouco á esfera cinematográfica, estrictamente, non? O que sucede no documental a finais do século XX, principios do século XXI, é casi un anticipo, non? Do porvir, non? Desa fragmentación de tantas cousas, non? E de repente esa era acelerada, non? Porque pensemos, hoxe, volvendo a estas cousas, non? O tipo de delitos de hoxe, non? Hai delitos que desapareceron para sempre, non? En 20 años non nada, roban un banco, é imposible robar un banco, non? Quero dicir, pasamos os ciberdelitos, pero, quero dicir, hai como a resignificación na historia, non? Esa seguridade, ese control, non? Esas medidas. Me acordo, hai uns anos, seguro que vos recordades, non? Se plantexaba aquela historia, había un momento de dereitos civis aquí, co tema das cámaras nas cidades, non? Cuestión que se quedou totalmente sobrepasada e como se tivemos que asumir, non? Así, vergonzantemente, o tema de que te grababan en pelotas nos aeroportos, non? O sea, que foi un debate finiquitado a través da invisibilidade do debate, non? O sea, isto se acabou, lo hacemos e que se joda. O sea, así de claro, non? Entón, toda esta historia dos dereitos civis, claro, de repente hai aquí unha serie de palabras da censura tamén, non? Nunha época complexa que hai avances, hai retrocesos tamén, ou hai cuestións dubidosas, non? E que creo que a veces non hai suficiente audacia para afrontalas ou polo menos debatilas frontalmente, non? Porque tamén, pensemos, é unha época que a esquerda, de alguma maneira, optou por estrategias máis agazapadas para afrontarse a realidade, non? Como aquelo de, se non somos educados, nos van a admitir masivamente, non? Hai un pouco esa historia, non? Entón, creo que eso ten o seu contrapunto, non? No sentido de que liberdades amenazadas desde distintos puntos do mundo, non? Porque pensemos como pensemos, realmente máis de medio mundo non é democrático, non? Ou ten réximes dubidosos, non? Claro, desde a confortable Europa, entre comillas, non? Entón, claro, creo que todo eso leva a unha historia na que de feito fai como máis necesaria, non? E máis responsable esa idea do exercicio da memoria, non? Como modo de plasmación, e aínda que non me gusta aplicalo, non? Pero que esa parte didáctica e divulgativa que ten a propia historia e da memoria necesaria, non? Falaba ben Eloi, non? De como a desaparición
por decirlo de alguma maneira, dos axentes vivos que había da guerra, representa tamén en parte unha aparición facilona, no? Da ultradereita española, no? Nesa ausencia de testigos, pois nos facilmente podemos contar mentiras, no? O sea, un pouco falaba con Coral, non? Da significación do 11M como o inicio dunha época en que a realidade española é, por parte da dereita, unha impugnación da esquerda e un lanzamento desa mentira como fórmula política válida, ¿no? Por decirlo de alguna maneira, ¿no? Y aquello que se pasa, ¿no? Yo delegaba a unos señores que sabía y ahora paso a que me mole el tío de la taberna y que non me importe delegar en un tío que sé que non sabe nada, ¿no? O sea, esa política anti-ilustrada, ademais, da dereita, ¿no? Con isto, entendedeme que non estou tratando de formular ninguna historia clasista da política, ni moito menos, porque creo que os políticos dos anos 80 e 90 tampouco son reivindicables en boa medida, ¿no? E creo que todo eso, claro, leva a unha situación bastante complexa. Eu creo que aí a memoria e a representación da historia, que era un pouco tamén o objetivo último, non? Desta xornada, deste seminario, de algún modo, non? Pois recupera esa idea, non? De que sin a transición tamén estamos máis orfos, sin coñecer, sin resolver as historias do noso pasado, pois hai unha imposibilidade, non? De coñecemento e recoñecemento do presente e de que os malos sempre van a jugar a la desmemoria, a la ignorancia e a la eliminación do colectivo. Bueno, ademais, claramente, que eu tampouco respondí moito da censura, nos, claro, dende estamos llenos de ignorancia, plantexamos debates como enfrentar a unha familia, a familiares de víctima e verdugo, pero porque, claro, a mellor outra xente que lle costaría o que pensaba o como facer eso. Sí que sabíamos un pouco máis ou menos que opinaba cada persona, pero deixamos un debate completamente libre que pasara diante de nós porque non pensábamos que eso, recoñecer os feitos históricos fora un problema, e poder traballar así foi tamén dende que nós traballamos, en concreto ese traballo de funeral que está realizado precariamente, con 500 euros de gasolina que me prestou miña nai. Entón, claro, pero despois sí que atopamos apoio na institución, atopamos apoio e estábamos empezando, e seguimos comenzando, pero na Deputación de Pontevedra, que sí que tiña este departamento de memoria histórica, que traballou moito para dar a coñecer precisamente e para empezar a poñer sobre a mesa as cousas que quería que poñer sobre a mesa. Entón, claro, o feito de que ahora se cambio de goberno e o primeiro que se pecha, que xa se asume que se pecha, se ese departamento de memoria histórica, ao final é unha non sin querer, non nos censuran de decir isto non se programa, e sí que atopamos a moita xente que curiosamente que lle parece moi interesante o noso traballo, pensando de primeiras que tería unha postura completamente oposta, pero despois as institucións tampouco, na medida que non facilitan e non apoian, ao final están tapando, porque hai eso, contra ese esquecemento é moi difícil traballar. Xa tamén vai ir pechando, porque ás 6 hai unha sesión. Que ten que ver un pouco co que apuntabas agora das formas de produción e tamén que te apuntaste con algunhas películas dos 70 e co que falamos esta mañá, non? Que víamos que aínda non existía un modo de produción ou non porque non existía unha estrutura directamente e polo tanto había que crear o sistema de produción, algo que non existe. Nese sentido tamén creo que algo moi importante que é apuntar, vale, como podemos facer o relato da historia ou cuestionarnos a historia dende as veces o apoio da institución, el toma dinero e tal, non? Mentre pois, Numax presenta o Monte Noso, que é unha película feita co diñeiro dos comuneiros, a da Autoestrada tamén unha película colectiva. Eses sistemas de produción colectiva, por exemplo, agora están desaparecidos ou son un pouco representativos. Sí que hai algún cineasta, evidentemente, dende a militancia pura e dura, non? Os francotiradores, aquí reivindico pois a Alberto Pagán, por suposto, ou a Xurxo Chirro con Vikingland, que foi sempre un francotirador que non se adscriba un sistema e como ás veces tamén podemos cuestionarnos, non? De, vale, pero isto é cómodo, hasta que punto? Sí, dai. Tema moi complexo. Eu, como podía resumilo? Eu penso que a alma do viñeiro é reaccionario.
e ao mesmo tempo o cinema é caro. Como combinas iso? Estos señores grabaron en 35, gracias a Rupén, que luego se arruinó, ¿no? ¿Era? No por el fin. Ah, vale, vale. Vale, pensé que con cine. No os desaniméis. ¿no? Vale, vale. Pero él también, cuidado. Claro, estamos nesa, ¿no? E eu debo ser, non sei, estúpido, unha mezcla entre estupidez e etapa socialista. E eu ainda penso que é posible atopar aí un espacio, un lugar de certo equilibrio. Pero falando con moitos compañeros, por exemplo, me dicen que facer pelis máis caras ou sabemos o que significa, ¿no? De liberdade, ainda que o contrario, ¿no? Pero debe ser que se ten máis dinheiro vai ter máis recursos, por tanto, máis liberdade, que non funciona así. Serio, o senón, o que tamén pasou moito, contar esta anécdota, porque se contou moitas veces, e que no momento de esta idea de que non sei como se chamaba este cineasta, que a idea do triunfo fracaso, ¿no? Ese momento na tua, bueno, carreira no que a ti, o sea, a túa peli o que estás facendo está indo moi ben, pero tú estás absolutamente arruinado, que me pasou a mí con Rayanos, ¿no? A Rayanos foi a miña primeira peli, comezou a ir a moitos lados, eu viaxaba moito e tal, nos festivales e tal, pero chegaba a casa e non podía pagar curas, ¿no? E entón como xestionar. Entón, nese momento, eu decidí, non é o caso dos protagonistas desta xornada, pero nese momento eu decidí, claro, tamén, nun outro momento de perplexidade, de decir, pero entón como fan os que os meus referentes, entón fun a ver os referentes do cinema español, de como é que eles podían facer o cinema que facían, que era un cinema que a mí é inspirador, e tal, e claro, eu atopeime que todos eran de familias, bueno, familias ben consolidadas e, por tanto, que non tenían que digamos que esa preocupación miña tiña resolta. Entón, isto non é a crítica a eles, moito menos, porque, ao contrario, agradecerles que en vez de dedicarse aos negocios de familiares ou que tal, que decidirán facer cinema, que foi inspiración para min, pero, bueno, entón, claro, eu non teño esa sorte de unha familia así, e tampouco tal, entón estou intentando pero eu vexo que para min eu vexo que cada vez é máis difícil porque, e isto unha última reflexión é que eu cando comecei nisto pensaba que os meus referentes que non nomes, pero fai falta parecíame que o seu mérito era ter perseverado nunha forma de facer cinema ou nun método de facer cinema e ter perseverado durante moito tempo de tal forma que ao final teñan o que se chama un corpus, ¿no? Unha filmografía que era entón eu comecei a traballar nesa forma e cada vez intentar facer cada novo proxecto como, digamos, unha concesión para, sen se renunciar ás miñas características como autorales, facer unha concesión para, digamos, formar parte do que é a colectividade, do que a xente entende por cinema. No meu caso que era, porque eu viña dun cinema máis como, digamos, sensorial e non sei que, concesións narrativas. Por exemplo, Longa Noite é moito máis narrativa do que a Rayanos. A Rayanos, cal é a narración, cal é a historia de Rayanos? Sabe? Non hai historia. E Longa Noite sí, xa hai un protagonista que tal, que ten que ir a un lugar, e hai unha excusa dunha carta, que ten que entregar tal. Pero que pasa? Que en esa forma de facer cinema que é moi complicado cada vez máis facer cinema dentro das estructuras de producción, digamos, ti fas un paso para o centro, pero o centro, cando ti fas ese paso, o centro desplázase moito máis rápido do que tú vas o paso para o centro. Por tanto, cada vez eres máis marginal, cada vez eres máis e, por tanto, máis difícil iso,
máis difícil facer un novo proxecto. Hai pouco estive un obradoiro con Ginás, con un director argentino, e ele facía decía, eu que vexo que hoxe en día hai moitos cineastas, pero que teñen todos moi poucas películas, e que non consiguen facer moitas veces máis de 2 ou 3. Que a conclusión que tiña, nós temos que filmar, como sexa, pero temos que estar filmando. E eu vexo que é verdade, que cando penso nos meus compañeiros e tal, é verdade que antes, agora para facer unha peli, a media, que sabes ben, peli tamén. Manolo que usa facer números e tal. Es el trending topic. O sea, díxome, bueno, como dice Godard, si tienes un euro, bueno, no diría de, bueno, sí, porque me pillas tamén. Sí, o problema é como comprar tempo creativamente vivo. Ese é o problema, como comprar o tempo, se que o propio comprar liberado das por exemplo, na universidade, porque eu teño universidade, é que, por exemplo, é o mantra da burocracia, ¿no? Por exemplo, agora, por lo que eu sei, por ese mundo, pero teño que o mantra, ¿no? Que a propia burocracia que ten que cubrir, xa non lle dá tempo para facer nada máis, ¿no? Entón, cada un a seu medio ten o seu... Entón, bueno, os que perseveran, os que poden perseverar. Sí. Non é ese outro non é outro, que é máis actual. En el diario, pero es la misma, sí. Bueno, perdón. A verdade é que nada, que foi unha gozada, digo, personalmente, escoitarvos a todas e a todos, ter charlas activas, participativas, nas que todas nos sentamos cómodas, todas nos sentamos con algo que dicir ou polo menos con algo que escoitar, que agradecese un montón. Darvos as gracias, o festival a mí se vai continuar, vai agora mesmo a 6 en Numax, vais a amosar o arquivo de Manuel da Costa, que está firmado nos anos 80, 70. Creo que é moi interesante que poidades achegarvos, que ver estas filmacións, como sempre, son estes eventos extraños que acontecen unha vez na vida e que non debemos deixar escapar. Nada máis, darvos as gracias a vos, por suposto. Un aplauso.